Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. Aquí estamos estreando este Verán Verán de 2023, como sempre, con moitísimas ganas de que vostedes pasen connosco un anaco agradable. Neste primeiro programa imos recibir o actor e cantante Josito Porte, tamén a escritora Malores Villanueva, que é toda unha referencia alrededor da figura de Francisco Fernández del Riego, o autor que recoñecemos este ano nas letras galegas. Tamén, por suposto, falaremos de turismo das previsións turísticas para este Verán Verán co alcalde do Concello de Sanxenxo e estaremos nalgúns puntos da nosa xeografía en grandes eventos, como por exemplo a Feira Medieval de Noia, o Circo de Rodi Aragón, que está no Concello de Vilanova de Arousa, ou tamén na Feira do Viño do Concello do Rosal. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois nada, arrancamos este primeiro Verán Verán de 2023 e como manda a tradición o noso primeiro convidado é o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín. Que tal? Moi boas. Hola, que tal? Bueno, temos por diante un verán, como sempre, a tope de actividades, a tope de xente aquí no Concello de Sanxenxo. Como se presenta esta tempada de Verán Verán de 2023? Pois parece ser que ben, non? O sea, estamos a mediados de xullo e, bueno, o que estamos vendo é que a temperatura é moi agradable, o tempo está favorecendo e creemos que, bueno, que estamos ben de xente, pero en calquer caso habrá que facer un balance ao final por mediados de setembro. Bueno, estamos metidos xa de cheo nesta segunda quincena do mes de xullo, ademais aquí en Galicia, con esa ponte do día 25 de xullo, do Día de Galicia. Supoño que tamén é unha fin de semana longa, podemos dicir, este ano, tamén marcada en vermello aquí no Concello de Sanxenxo. Supoño que tamén agardades para esta vindeira fin de semana do Santiago, moitísima xente por aquí, pola localidade, non? Sí, a ponte do Apóstolo, a ponte do Día de Galicia, o 25, que é martes, neste ano coincide co luns, pois eso, por vai ser un día prácticamente festivo tamén, o día 24, é sempre unha ponte moi forte, non, en Sanxenxo, porque eu creo que Sanxenxo desde o 15 de xullo ao 15 de agosto, digamos que é o solomillo de todo o verán, non? É que vai haber moitísima, está vendo moitísima xente, e se vamos estar cheo a rebosar co eu, o importante é que a xente disfrute desta magnífico paisaje, desta magnífica temperatura, tamén da nosa gastronomía, non? Bueno, no medio deste Verán Verán e no medio desta ponte do Apóstolo Santiago, tamén esa cita coas urnas deste próximo domingo deste 23 de xullo. Non sei se crees ti, alcalde, que estas eleccións puideron condicionar a chegada a Sanxenxo de algúns turistas, de algunhas persoas que teñen aquí a súa segunda residencia, que se cadra mudaron un pouquiño os seus plans, optan por vir se cadra máis tarde, unha vez superada esa convocatoria electoral? Bueno, parece ser que hai máis de, é a primeira vez que hai máis de 2 millóns de persoas que van a ejercer o voto por correo, 2 millóns e medio, creo. Eu creo que algunhas destas persoas serán das que están en Sanxenxo, espero que non haya influído. E depois aquí hai que ter en conta que temos un turismo noso de interior que é daqui da propia Galicia, temos turismo portugués que non afecta, e o turismo que temos do centro de España e de outros lugares, eu creo que van a ejercer por correo, e ao mellor, pois, agora, non sei se afortunados, desgraciadamente, a xente xa non está un mes inteiro nun destino turístico, están menos días, unha semana ou 5 días, entón eu creo que non vai a afectar ao turismo o tema das eleccións, aunque eu teño que dicir que non me gusta, que como a moitos españoles non nos gusta que o día 23 de xullo haya eleccións, podían ser un par de meses máis tarde non pasaba nada, pero bueno. Bueno, falaste agora do voto por correo aquí en Sanxenxo, que temos varias oficinas de correos. Precisamente esta semana en Canal Rías Baixas estivemos pois aí un equipo mirando como se estaba a desenvolver toda a actividade propia de correos. É certo, moitísima xente que acudía, non, ás oficinas aquí en Sanxenxo para exercer o seu dereito a votar por correo, a pesar de, bueno, de
de todo o que se falou e de todas as alarmas que deron moito que falar non últimamente sobre que podía haber españois que quedasen sen votar, parece que todo polo menos controlado e que, bueno, todo iso do que se falou que non é tal, non? E que está transcorrendo todo con normalidade nesta recta final xa de cara a estas eleccións do domingo. Non sei se ti, alcalde, tes algunha información de como se viviu aquí nas oficinas de Sanxenxo todos estes días que supoño que para os traballadores serían bastante intensos. Bueno, teño que dicir varias cousas. O primeiro que eu que estou votando desde as primeiras eleccións como no ano 76 en España, e naquele momento podías pensar calquera cousa. Afortunadamente, eu creo que España é unha democracia xa sentada, madura, eu non teño ninguna dúda deste proceso electoral e, por tanto, confío plenamente nos todos os traballadores de Correos. Este fin de semana Sanxenxo considerouse unha das 8ª cidade de Galicia porque se abriron as oficinas de Correos igual que nas 7 cidades de Galicia, non? Por lo tanto, porque hai xente aquí de fora que necesitaba que estuveran abertas. Eu non vexo ninguna anomalía, nin ninguna cosa tal, nin tampouco moitas colas, había bastante fluidez e tendían ben porque se reforzaron os servicios. Eu creo que vai ser un proceso normal e que non vai haber ningún problema, a xente está disfrutando das vacacións e o ejercer o voto eu casi diría que é unha obligación que temos todos. Hai países onde é obligatorio votar, aquí casi debería serlo tamén, pero non é. Bueno, pois nada, quedamos aí ese chamamento a participación, o remate da temporada do Verán Verán, veremos quen está na Moncloa, se continúa Pedro Sánchez e o novo inquilino Alberto Núñez Feijóo ou calquera outro, porque todo pode pasar. Pero desde logo, nos aquí en Sanxenxo viríanos moi ben a Sanxenxo que o novo inquilino fora o señor Feijóo, posto que hai que recordar, e quero aproveitar este momento para recordarlo, que no ano 18 tivemos a firmar un convenio por máis de 6 millóns de euros co Ministerio de Medio Ambiente naquele momento para precisamente a zona que nos encontramos facer o paseo marítimo que vai desde a praia de Canelas hasta a praia de Barreiros. Era un convenio novo con Costas do Estado e para min, bueno, a desafortunada moción de censura en xuño do 18 posto ir ao trasto, todo eso, esperemos recuperalo, así como a musealización da lanzada, que é un tema que, bueno, que queremos acometer canto antes. Creo que con Feijóo vamos a poder facer nesta legislatura. Bueno, pues se te parece, volvemos ao fío inicial. Estábamos falando desa campaña turística aquí no Concello de Sanxenxo. Como sempre, temos datos en canto á estimación do que se agarda deste verán. Por exemplo, falase de que vamos rematar o mes de xullo cunha ocupación en torno ao 75% e en agosto entre o 85% e o 100%, datos máis ou menos, non? Como nos últimos anos, non, alcalde? Sí, máis ou menos igual. Eu non me atrevo a dar datos agora porque en que era mellor conocer os datos son os propios hosteleiros, todos as persoas e as empresas que se dedican a hostelería. Eu que teño que dicir é que estou percibindo unha cousa, pero non percibo que eu falo con outros alcaldes de España e que estamos vendo é que o turismo, as persoas que viaxan cada vez máis son máis exixentes e, polo tanto, que hai que facer estar nos niveles de calidad óptimos para que ese tipo de cliente veñan aquí, porque suele ser un cliente que consume. Nós vivimos prácticamente do turismo todo o ano, pero a conta de prácticamente os meses, por máis forte Semana Santa, ahora o Nadal empeza a ser forte, despois ven o verán, non? E que quero dicir eu con todo isto? De que creo que temos que alargar a temporada, estamos traballando para eso, pero ten que ir acompañado da calidad, tanto que temos que dar nos bares, nos restaurantes, nos hoteles, nos pisos turísticos, etc. En todo en xeral, o Concello ten que facer as cousas, seguirlas facendo ben, mellorar cousas, mellorar todo o que é limpeza, limpiar, por exemplo, a policía local, que lle preocupa moito aos visitantes. Eu creo que temos que apostar por eso, pola calidad, entonces non vamos a ter ningún problema na próxima década, pero debemos de apostar pola calidad, porque estou notando que os clientes, e algúns se queixan, porque a veces hai locales, e a mí non me gusta eso, que abren solamente 2 meses de verán, e esos 2 meses aproveitanos para facer caixa nada máis, e eso non é bo para Sanxenxo. Por lo tanto, nos apostamos, e cada vez máis, a mí me gusta apoiar a todos, pero sobre todo aqueles que teñen os locales máis tempo abertos durante o ano, non? Bueno, visitantes exixentes nesta campaña de verán, pero como ti comentabas, tamén no mes de setembro cada vez é máis habitual ver moitísimo ambiente tamén aquí no Concello de Sanxenxo, non? Claro, é que hai que ter en conta unha cousa, por exemplo, cando máis xente hai aquí é cando están os colexios, o sea, cando non hai cole por rapaces, é cando máis hai. En setembro se empezan os coles. En cambio, temos un turismo que aumenta, é un turismo moi bo, porque suele ser un turismo que veñen, eso si pasan aquí, unha semana ou millón, pero é un turismo de compras, de consumir nos restaurantes, non? E notamos que é un bo turismo, non? Entonces, iso é o que temos que facer, pero claro, ese turismo a onde vai? O sitio de calidad, cando vostede fala do tema da ocupación,
habría que empezar a diferenciar a ocupación donde está, porque no global, que contan campings e todos, que está ben tamén, un camping, podemos falar tamén de Porto, que penso eu, metemos varios e tal, sí, pero eu sei de hoteles que están ao 100% os fines de semana, prácticamente casi de todo o ano, ese é un tema bo tamén para Sanxenxo, eu creo que debemos aportarnos o que temos que facer, é que a xente que traballa no turismo, que non traballe solamente no verán, alargar a temporada. Bueno, tamén hai moitos visitantes que, bueno, iso que tanto nos pasa a moitos, que deixamos as cousas para última hora, tamén esas previsións que non se recollen, non? Moitos deses visitantes que ao final acaban elixindo Sanxenxo ou as Rías Baixas para vir pasar o verán, tamén se nota aquí no Concello de Sanxenxo esas reservas, non, de última hora, de última hora, parece que ao principio de verán, a finales de xuño e principios de xullo, parece que non había moitas desas reservas, é un tema que sempre me comentan desde a hostelería, desde o CES. Bueno, eu desconozco ahora mismo os datos do que hai de última hora. En calquer caso, eu creo, porque sempre falamos de saturacións no verán até, eu creo que Sanxenxo está moi ben neste mes de xullo. Eu estou contento coas persoas que vexo, que vexo pola calle, polo que me comentan e polo consumo da agua, non estamos mal, pero como digo, o que hai que facer é alargar temporada. No mes de xullo e no mes de agosto que nos temos que preocupar é con ter o pobo limpio, que haixa agua, a policía que funcione ben, que estamos facendo o mellor que podemos, pero eu creo que estamos funcionando ben, que somos un pobo seguro, un lugar que se pode vir a disfrutar, pero o que digo é que debemos de entre todos tratar de alargar a temporada, porque senón, ahora mismo, pues, oye, pues, conseguir camareros, conseguir cociñeros, é moi difícil por hostelería, cando somente ya ofreces ao mellor 2 ou 3 meses de contrato, non? Bueno, pois como sempre, no verán moitísimo ambiente polo Concello de Sanxenxo. Nos estivemos polo paseo, pola praia de Silgar, falando precisamente cos visitantes, coas persoas que elixen este municipio para pasar o seu verán, preguntándolle, pois, de onde viñan e tamén que plans tiñan para as súas vacacións. É unha reportaxe de Carlos López e David Algarra. Pois sí, Dani, hoxe viñemos ata aquí, hasta Silgar, en Sanxenxo, pois para ver un pouquiño o ambiente que hai na praia, un pouquiño tamén o ambiente que hai aquí no paseo, e tamén a ver que pasa nas terrazas, porque tamén están cheas de xente, así que imos a ver que se coce por aquí. De Tordesillas, de Valladolid. De Asturias. Dice a Rodrigo de Salamanca. Braga. De Braga, en Portugal. Exactamente. Del puerto de Santa María, de Cádiz. Yo de Ferrol. De Gran Canaria. ¿De dónde somos? De Pontevedra. Somos de origen español, pero vivimos en Suiza. Venimos de Madrid. De Asturias. Voy a estar 10 días porque Sanxenxo es muy especial y suelo veranear siempre aquí. Gosto de Sanxenxo, das águas de Sanxenxo y do mar de Sanxenxo. Muy bien, sí, además está bonito. O sea, no tiene color, ¿eh? La ría de Pontevedra nos encanta y por eso venimos todos los años. Nos ha tocado veranear siempre nuestra familia aquí desde pequeñitas y pues bueno, eso. El buen tiempo, la fiesta. Cuando el booking cuando el booking Ay, bienísimo, aquí que venga todo el mundo. Sempre praia, Porto Novo, a Ilha da Tocha, muy bonito. Y está bonito esto. La verdad que merece la pena venir. Está todo maravilla. Esto es una pasada, el tiempo acompaña y muy bien. Maravilloso, empezamos con primero conocer todas las playucas de por aquí, luego estuvimos ya en el Bajo del Mejillón, que la verdad que está muy bien. Pues ir a vela y disfrutar. Ir a la playa y eso. Me gusta mucho Sanxenxo. Esta es la mejor playa que más nos gusta y tiene el agua que está muy bien. Aquí falla para nosotros el agua. Es una zona donde hay bares para pasear, tomar algo tranquila y al final pues, lo tenemos todo, el clima y todo. Vamos a tomar un helado, a dar un paseo y a disfrutar un poco. Hace un día increíble, esto parece el sur, así que vamos a celebrarlo. La gente, la verdad, muy agradable y la verdad la hemos pasado muy bien. La gente, que es muy, no sé cómo se dice en español, pero accueillante. Hemos ido un poco a La Lanzada, a Pontevedra. Fuimos a Santiago ayer y estamos por ahí, ¿sabes? De excursión con una guagua. Caminando, paseando, viendo. Lugi.
Nos fuimos de fiesta, nos fuimos de party. Aquí venimos a comer marisquito y a la playa, que no nos gusta. Bueno, aparte de comer helado, también un poco de marisco. El pulpo, el pescado, sí, productos de Galicia. Oye, somos asturianas y comemos de lujo, pero hay que reconocer que aquí también se come muy bien. Se está de lujo, se está muy bien, la verdad. Comer bien, cenar bien, todo bien. El marisco, me encanta el marisco, que de donde vengo yo en Francia no hay marisco. Vine hoy por primera vez aquí a Sanxenxo y me aburrí y me puse a hacer un agujero. Que toque agua abajo. Estoy haciendo amigos. A seguir disfrutando las vacaciones, ¿no? A rascar barriga. Bonjour a Verán Verán. Obrigado por todo. Bueno, pois nada, aí estaba esa reportaxe, moitísimas razóns, moitísimos motivos para chegarse ata o Concello de Sanxenxo, claro que sí, e moitos, nos dicían alcalde, xo acabas de ver, que a gastronomía é unha parte esencial das súas vacacións, e claro, aquí de gastronomía en Galicia e nas Rías Baixas, pois sabemos un pouco, non? E xa comentabas ti antes da reportaxe, non? A calidade tamén da hostalería tamén aquí no Concello de Sanxenxo, que ten que ir sempre, non? Mellorando, pasiño a pasiño, ofrecendo cada vez mellor calidade, non? Sí, efectivamente, eu que vexo, por exemplo, que agora que hai un problema de falta de persoal para a hostelería, non pasa en Sanxenxo, pasa en todos lugares, afortunadamente nós aquí prácticamente estamos por debaixo do 8% do paro, o sea que temos un paro moi baixiño, pero claro, non temos persoas para traballar na hostelería, e veces de vez en cuando vexo, no mes de xullo precisamente, ao mellor pechados algún restaurante, coas sillas postas diante non andan unha boa imaxe, non temos que loitar para que no verán, sobre todo, pois eso, darlle servizo a todas as persoas que veñen aquí e que, aunque van a outros concellos, que vean menos que poidan e que consuman aquí, que nos interesa, non? Pero, en calquer caso, bueno, pois eu creo que as cousas van por bo camiño. Bueno, arranque deste verán unha polémica aquí no Concello de Sanxenxo a conta dese balado publicitario que instalou o colectivo Hablemos Español, no que decía bienvenidos a Sanjenjo, un pouquiño hai quen o ve como pois unha cuestión que non ten máis recorrido, outros o ven como unha provocación cara ao topónimo oficial da localidade. Non sei a ti que che pareceu esta campaña, fomos noticia en toda España ao final prácticamente por esta campaña, non sei se che gustou, se che molestou. No, para nada, porque ademais está ben que nunca falen dunha que sea mal, como se le dicir o dito que temos todos, non? Entonces, por lo tanto, bueno, pois Sanxenxo, non, a ver, o de Sanjenjo fai de moitos anos, o dice moitísima xente, eu cando falo con alguna persona do centro de España tamén digo Sanjenjo e non pasa absolutamente nada, pero hai que recordar que non existe, que existe San Ginés de Padriñán, que é o que lla nombre a Sanxenxo, Xenxo en galego é Ginés en castelán, pero bueno, levaremos anos cambiando eso, en calquer caso, esto Sanxenxo queda mellor cor dúas X, como lema, non, que ten no turismo da localidade. Claro, queda ben. Bueno, pois agora que falas de turismo, lanzamos coas praias, porque temos que falar, como non, de praias, un ano máis, 17 bandeiras azuis aquí no Concello de Sanxenxo. A pregunta é obrigada, como consegue un municipio como este no que estamos agora mesmo manterse nese nivel, no máis alto, un ano máis do ranking a nivel España? Pois con moito esforzo, eu dicir a bandeira azul, parece a bandeira azul na praia, non, pero iso obriga a moitas cousas. Estou convencido que en Sanxenxo non toméramos bandeira azul, teríamos igual as praias ben, pero non é o mínimo porque che obliga. Entonces, obliga a manter sempre unha calidad que solamente isto o podes ou che obliga bandeira azul. E sobre todo o tema do socorrime e a calidad das aguas. Entonces, ter 17 bandeiras azuis, eu creo que somos o municipio que máis ten de España. Agora hai un tamén en Portugal que tamén ten moitas, parece ser, pero fomos os pioneiros. Eu quero recordar que no ano 99, cando chego aquí, había unha sola bandeira azul na playa de Silgar, e agora son 17 reais, non? É esa obligación que temos de ter as cousas ben, pois, con moito esforzo de dúas maneiras, dos traballadores que fan un esforzo titánico limpiando as praias, os socorristas, todos, en xeral, é un esforzo económico que fai o Concello e que non está apoiado por parte dos gobernos centrales. Por que digo isto? Porque Sanxenxo, por exemplo, aporta moitísimos millóns de euros ao conxunto ao goberno de España, no conxunto do que pagamos por IVA da facturación que temos polo turismo, e recibimos nin unha décima parte do que nos aportamos ao goberno de España, o sea, ao Estado español por esos impostos. Eu creo que habría que a eses concellos non turísticos, non solamente Sanxenxo, non de toda España, por darlle unha financiación extra, porto que multiplicamos no caso de Sanxenxo por 5 a población, e iso de unha maneira é moi duro, non?
manter todo isto ben. Bueno, agora que falas das praias, o no pasado, na entrevista aquí no Verán Verán, a estas alturas do ano, estábamos moi preocupados pola falta de auga, tomábanse medidas, por exemplo, a supresión dos lavapés nas praias do concello de Sanxenxo. Este ano estamos tendo, por fortuna, un verán privilexiado, se atendemos ao mapa do tempo do resto de España, un verán galego, no que está, bueno, pois a chover un poquinho, as temperaturas son bastante suaves, agradables, podemos dicir. Non sei se aínda así, aínda que esteamos a vivir un verán estupendo, hai medidas previstas ou se contempla algún tipo de medida no caso de que cambie o panorama? Si é necesario, igual que o ano pasado, e creemos que non é necesario, estou en contacto permanente con Augas de Galicia, que ten o control dos caudales de tanto do río Umia como do río Lérez, que é onde nos abastecemos nós, en principio que nos está dicindo que non vai haber problemas este verán de agua, non? Pero ao mesmo tempo, sobre que tomamos esas medidas, tomar o tema de cerrar os lavapés, de non baldear as beirarrúas con agua digamos, potable da traída municipal, pero creo que foron medidas boas, sobre que podemos facer, é porque o fixemos, porque en calquer caso non foi necesario cortar agua en ningún momento do día nin da noite, eso foi moi importante, e estamos preparados, pero eu creo que este ano non vai facer falta tomar medida ninguna polo que me dicen. Bueno, pois agardemos que pero eso non significa que seamos responsables. Claro, pero eso non significa que non seamos responsables tamén co consumo de agua. Iso sempre hai que ser tamén. Precisamente o outro fin de semana pasado, o segundo fin de semana de xullo, consumimos, creo recordar, no sábado, 16,5 millóns de litros de agua. Se divídese entre 145 litros de agua, que é o que máis ou menos se asigna a cada persoa, eso dá unha cifra de 113.000 persoas aquí nese día. Entonces, bueno, pues consumimos moita agua, hai moita xente, pero, bueno, afortunadamente, as cousas están ben. Bueno, pois falábamos das praias, pero non só hai bandeiras azuis nas praias de Sanxenxo, porque temos tamén, se non me equivoco, 7 sendeiros azuis. Que caracteriza estes itinerarios que vai a topar a xente cando vai a facer eses percorridos? Ten que cumplir con uns requisitos, non que che exixe bandeira azul. Eu creo que é bo, non? Porque outro día comentaba o presidente bandeira azul que é para poñer en valor todo o interior na península, bueno, en España, na península ibérica, e nos aquí en Sanxenxo temos 7, eu destacaría os da costa e do interior. No da costa, por exemplo, da Lanzada é precioso, que estivemos ali outro día poñendo a bandeira, e depois do interior hai varios, pero eu destacaría o do Val de Dorrón, que é un val maravilloso e precioso, é un sendeiro ahora mismo de 3 km e 600 metros, e que vale a pena ir ali a visitar a recorrerlo un día. Bueno, sempre mo contas, alcalde, que che gusta moito, lóxicamente, toda a costa do concello de Sanxenxo, pero tamén presume sempre das partes do interior do municipio, non? Das distintas zonas rurais do municipio, porque tamén hai moito que ver, non? No resto do concello, máis alá do que temos aquí no borde da costa. Vouche pedir, hai un ano, creo recordar, que te pedía que te mollases escollendo a praia que máis te gustaba, agora vouche pedir que me recomendes para este verán un lugar imprescindible do concello de Sanxenxo para visitar si ou si nestas vacacións. Moi fácil, pois esta praia que temos ás espaldas, que é a praia de Panadera, que é unha praia urbana pequena, pero con este entorno, este parque aquí, e máis se todo ve unha familia con nenos, estamos nun sitio maravilloso, onde se está facendo este programa desde Canal Rías Baixas. E teño que dicir que a 5 minutos daqui camiñando entras en pleno bosque, é maravilloso coa vista que temos dai da Bocana toda a entrada da ría de Pontevedra. Calquera lle recomendo que veña hasta a praia e despois, cando termine a praia, que se dé un paseo hasta o monte, aquí hasta o Conde Aventurera, que vai a quedar encantadísimo. É unha experiencia única. Bueno, pois tomamos nota non desa proposta que combina mar e monte neste caso, e tamén, ademais, podemos aproveitar para desfrutar tamén de algunha das propostas de lecer que temos programada no concello de Sanxenxo para estas semanas de verán, como todos os anos, moitas propostas para complementar non esas vacacións que son máis alá de sol e praia, pois tamén propostas culturais, por exemplo, non no concello, ou festeiras tamén, non? Ou festeiras, sí, aunque non somos partidarios de facer pequenas cousas na rúa, pequenas cousas así na calle para persoas que veñen, e non, porque é verdad que este ano vai haber uns conciertos aí ou tamén no Parque Empresarial, unha empresa de aquí de Sanxenxo, pois decidiron facer isto privadamente, unha serie de concertos. Eu teño que dicir que eu son partidario de que a música para vela en vivo hai que pagala, creo que hai que pagala, creo que poñer a música gratis a conta dos impostos dos ciudadanos a mí non me parece axeitado de todo. Habrá que facer unha cousa algún día con outro tipo de música, a música tradicional, sí, outra cousa, pero hai serie de artistas e tal que eu creo que hai que pagarle, por lo tanto vemos ben que se faga aquí ese tipo de concertos, pero ao mesmo tempo que vemos que é necesario que a xente aplaude moito é cando faz pequenas cousas na calle, como cando fixemos o Porto Novo Gastronómico, que fixemos no Ponte de Maio deste ano pasado, que volveremos a facer para o ano que ven, se Dios quere,
Eso é o que pide, é o que demanda as persoas que veñen Temos aquí. aí tamén, por exemplo, en Portonovo, o mercado feito a mano, que acaba de abrir Hai tamén mercado feito a man, esta semana. Non sei se fuches xa por ali a botar un ollo que hai. Non fun ainda, non pude, non tuve tempo, estamos preocupados. Claro, que este ano, como decía, co tema das seleccións, co tema do verán e tal, estamos un pouco así tal, a pasar o domingo, quedaremos un pouco máis libres, espero eu, e a poder visitar o que está moi ben, por certo, sí. Bueno, pois propostas en Portonovo, ese festival, o Costa Feira, no que van a estar, por exemplo, Morat, Lola Índigo ou Romeo Santos, pero tamén os que nos visiten ou os veciños de Sanxenxo, pois que aproveiten tamén para gozar do resto da comarca do Salnés, porque tamén no resto de concellos hai moito que ver e tamén moita actividade. Por exemplo, unha delas atopámola no concello de Vilanova de Arousa. Ali está instalado o circo pois dun emblemático payaso de Rodi Aragón, ni máis ni menos, e por ali tamén estivemos nós, pois vendo a ver que nos ofrecía este circo co que nos convidan volver a soñar. Reírnos y pasárnoslo pipa. A ver si vemos algo diferente, pasar un rato agradable. Que sea divertido, que os rapaces que lles guste e os maiores tamén. E os maiores tamén, claro. Que o pasen ben elas o primeiro e o segundo recordar cando era pequeno, eu tamén. Home, hai que disfrutar un día, recordar os vellos tempos, non? Vuelve a soñar es una producción que llevábamos mucho tiempo, ya no solo yo, sino también la empresa del Circo Evolution, hablando una idea muy bonita, que era contar la historia de la familia Aragón desde que nace ese boom televisivo hasta hoy en día. Y ya sabes que bueno, hoy en día los espectáculos de circo que llevan un argumento, que llevan un motivo, pues están gustando mucho, como si fueran la línea de un musical. Y aquí combinamos pues desde ese principio muy nostálgico, donde papá y mamá se están dando cuenta que lo que yo estoy haciendo en la pista les está volviendo 50 años atrás. A mí los payasos me encantan. Los payasos. Me gustan los payasos. Es el circo de verdad, de los payasos de la tele. Los niños nos conocen porque papá y mamá, los abuelos se han encargado de que esto continúe, disfrutan muchísimo y vamos hilando toda esa historia, desde ese comienzo de los años 70 hasta hoy en día con canciones, con comedia, muy divertido, muy participativo. Está sendo un enorme éxito, o sea, prácticamente en todas as localidades nas que estivemos, pois estivo o aforo prácticamente completo, días de entradas esgotadas, e a verdade esperamos que aquí sexa o mesmo. Por un lado mantiene la esencia de lo que es el circo, ese número de trapecio, número de malabares, de equilibristas. Lógicamente todos los artistas se han ido adaptando a los tiempos de hoy en día, cambiando aparatos, modernizando pues, sus presentaciones, la música, buscando la línea que se está llevando ya no solo en el circo, sino fuera del circo. Plasmarlo en la pista de un circo, que yo creo que es el lugar idóneo para recordar a mi padre Fofó, a mi tío Gabe, a mi tío Benique, a toda la trayectoria nuestra, y también un homenaje al circo, sin duda, porque nos ayuda a que todo esto lo podamos plasmar aquí con un circo que ya veis muy coqueto, muy cercano, muy en la línea de lo que ellos hacían, que la gente se integre desde el primer minuto. Yo creo que hemos acertado con Vuelve a soñar. Las tres generaciones disfrutan de un mismo espectáculo, cada uno a su manera. Uno pues se emocionan, los padres se emocionan, se les caen las lágrimas, los niños vibran gritando, cantando, con el show también, con la comedia que hay, y bueno, estamos encantados de verdad. Quero remarcar o que vai ser a única localidade que vamos a facer aquí na comarca do Salnés, e posteriormente estaremos 2 semanas en Cangas e a partir do día 12 de agosto en Nigrán, Praia América.
Bueno, pois aí estaba ese circo de Rodi Aragón, tamén unha proposta para a rapazada, como vemos, alcalde, moitas cousas que facer aquí no Concello de Sanxenxo, tamén no resto da comarca do Salnés. A nós nos queda unha cousa por facer que, xa sabes, o ritual que temos aquí no verán, que é botar un grolo que ademais destas horas como que presta xa, así que collemos a nosa copiña de Martín Codas e brindamos, como sempre, polo verán. Moi ben. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois nada, aquí continuamos no Verán, imos facer parada agora no Concello de Noia, que acaba de celebrar a 24ª edición da súa feira medieval, que foi todo un éxito, unha edición moi multitudinaria e, como sempre, con moitísimas propostas, por exemplo, exhibicións de cetrería, torneos, desfiles e máis de 150 postos no seu mercado. E por ali, como non, tamén un equipo de Canal Rías Baixas, cos nosos compañeiros Matilde Vázquez e David Costas. Que tal, Dani? Pois sí, desprazámonos a Noia para vivir unha das feiras medievais máis agardadas en toda Galiza e que ademais está recibindo miles e miles e miles de persoas. Acompáñanos nesta aventura. Viva a feira medieval! Pues la verdad es que muy bien, hay mucha gente y a disfrutar. Podes contar no teu caso como foi a elaboración do teu traxe, como fixeches? Pues nada, la falda me la hizo mi madre y el corsé este año me tocó comprarlo, pero para la próxima a ver si hay tiempo y se puede hacer también. Muy bien. Intentamos sempre coller, pues aquí si é do mar, pues un trociño de rede, os osos sempre estos son auténticos, atopados no monte, cando vamos pasear os cans, intentamos customizarnos un pouquiño para que darlle vidilla tamén, non? Crear ambiente, que a xente se besa e tamén, faslle algún chascarrillo a un neno pequeno, ou así. Sigues un pouquiño o ambiente e gustanos máis que o típico disfraz, sabes, comprado. Entonces vamos cada ano comprando sempre un pouquiño de artesanía e sempre un pouquiño de produtos, tamén dando de vidilla os que están nos postos. Moi ben, pana todos os anos, pero está preciosa. A verdade é que os compramos feitos. Este comprei en Marruecos, que é dunha marroquí propia, comprámonos así, aceitamos, uns hai feitos, outros comprados, como temos varios, pois cambiamos así, mañán veño con outro. Sí, claro, este ano aquí disfrutando dos primos que veñen de Suiza, aquí cunha prima, a máis maravillosa que temos, porque son todo homes, ela é a única muller. Ben, e que vos está parecendo o combate medieval de loitadores? Nós é que non nos perdemos ningún ano. Así me gusta, grada negra, encántanos. Aí sempre animando o equipo negro. Isto te iba a preguntar, ti? Polo negro, a tope. Marta é do rojo. Marta é do rojo.
back to me, boy. Continuamos no Verán, falando agora de literatura e centrándonos nunha figura imprescindible neste 2023, a de Francisco Fernández del Riego, que este ano lle estamos a dedicar ás letras galegas. Recibimos aquí no programa, neste set no Concello de Sanxenxo, a toda unha experta na súa figura, Malores Villanueva. Que tal, moi boas? Moi boas. Benvida, Malores, ao Verán, ti és autora deste libro, Francisco Fernández del Riego, un loitador pola idea de Galicia. Imos falar desta publicación, pero antes de falar deste traballo, se che parece, falamos do seu protagonista, de Don Paco. Como coñeciches ti a Don Paco? Contanos. Pois a verdade é que eu coñecino cando estaba realizando a miña tese de doutoramento, e a miña tese era sobre a Editorial Galaxia, sobre os primeiros anos. El era pois a única persoa viva dos fundadores que estaba con capacidade de aínda responder preguntas. Entón eu achegueime á Fundación Penzol, el estaba ali, recibiume moi amablemente e comezamos pois unha entrevista porque eu levaba moitas preguntas, moitas dúbidas que non me deron tempo na hora que tiñamos. E entón quedamos uns venres máis, un seguinte día, e así, ata durante 3 anos, fun todos os venres, pois, non xa entrevistalo en moitos casos, pero establecemos unha relación pois de amizade e bueno, intelectual nese sentido de preguntas, respostas, de que me contase. 3 anos de conversa que dan para moito, lóxicamente, pero neses primeiros encontros, non? Porque supoño que ti chegares ali un pouco, pois non sei, un pouco a expectativa de a ver como era, non? Ese primeiro encontro, ese recibimento, como era neses primeiros momentos o trato que tiña el, por exemplo, contigo? Pois era moi amable, moi xeneroso. Eu creo que foi unha persoa tremendamente xenerosa na súa vida e comigo foi non moi especialmente, porque eu cheguei chea de dúbidas, algunhas que hoxe escoitalas e digo, pero eu como non sabía este dato xa, non? E el respondíame con total naturalidade, con toda a paciencia do mundo, e a él gustaballe moitísimo a xente nova, porque él sempre decía que era o futuro, e entón pois a relación era de delegar un pouco pois parte desa historia a min ou a calquera que fose por ali. Bueno, din del que era moi traballador, moi maniático e tamén moi meticuloso. Tío, coñeceches no 2007, tiña daquela 94 anos, non sei se ti levas esa imaxe del, de home meticuloso, de home traballador. Era moi meticuloso, tiña toda a súa mesa moi ordenada ao milímetro, sabía, movíase a veces así e el enseguida volvía a poñer no seu sitio todo. Moi traballador, porque o certo é que eu conociño con 94 anos e el seguía indo á Fundación Penzol como director. Claro, porque eses encontros eran ali, non eran na súa casa ou non, eran na propia fundación. Sí, os primeiros sí, logo é certo que xa foron na súa casa, pois por idade efectivamente e por mobilidade, non por outra cousa, pero os primeiros sí, el estaba ali e el aínda departía todas as tarefas que había pendentes, gustaballe estar o día, enfadábase cando algo non saía ou cando tardaban en dar unha subvención ou uns cartos, é dicir, estaba o 100% e iso con 94 anos, 95, pois di moito del, non? Un dato tamén que me chamou a atención preparando a entrevista, que tamén din que ele era moi festeiro e tamén moi bromista. Non sei se ti podes corroborar esta cuestión. Claro, por idade o de festeiro xa non era moi posible, pero é certo que era bromista, que lle gustaba un bo xantar nese momento, non? Pero sí, era moi festeiro, hai moitas fotos del celebrando os entroidos disfrazado, en festas. Bueno, estaría feliz porque él, algo que lle gustaba moitísimo era a praia, o sea que aquí estaría encantado. Él tamén veraneaba e paseaba e facía kilómetros, sempre decía, eu nadaba 45 minutos, o sea que tiña tempo para todo, porque é certo
que era unha persoa pois tamén que sabía repartirse moi ben e saber repartir os tempos pois dá para facer moitísimas cousas, non? Bueno, para a construción desta biografía, unhas 50 horas de grabacións ao final, o que te dicías antes, non? Ao final, tanto falar, tanto compartir ese tempo que xa a propia evolución da relación foi mudando ata converterse nunha relación de amizade e tamén un trato persoal. Notabas, non, ese avance e esa proximidade que se ia gañando co paso das horas e co avance deses minutos de grabación, supoño, non? Claro, era casi viña de seu, non? Ao final, pois, eran todos os venres, comíamos xuntos, facíamos na sobremesa así que falábamos de cuestións, el gustáballe porque facerlle preguntas era el de alguma maneira sentirse útil e vivo, non? Nos últimos anos é certo pois que el xa non estaba no primeiro plano, nin no primeiro plano dunha empresa como podía ser Galaxia, nin no primeiro plano dunha institución como cando foi presidente da Real Academia xa con 80 e algo anos. El estaba un pouco máis retirado e sentirse útil, eu creo que a él lle daba vida, non? Saber pois que estaba escribindo ou como iba a tese, el sentíase realizado e claro, iso deu paso pois a unha relación pois casi de avó neta, non? Porque por idade. Bueno, esas 50 horas de grabacións, como foi o proceso para transformar todo iso, todo ese material nesta publicación? Non sei se ías hora a hora transcribindo ou se foi ao remate de toda a conversa a toparse de súpeto con esas 50 horas e un folio en branco diante. Pois a verdade é que eu escoitaras para a realización da tese, que é outra perspectiva totalmente distinta, e agora pois volviras a escoitar e sí que iba tomando apuntamentos porque gustábame que o libro, ademais de datos, tivese vivencias, anécdotas que el me contou, non? Entón iba procurando máis ben nas grabacións esas anécdotas que el me contaba, porque os datos sí que máis ou menos os tiña presentes e sabía, e había moitas cousas que non podían entrar, porque esta é unha biografía pois para que poida ler calquera persoa, non? É un pouco diferente a tese, e entón pois iba iso na escoita de anécdotas, de cousas graciosas, porque el tiña moito sentido de humor, dese tipo de contido que eu creo que bueno, que cando un lee o libro pois esboza tamén un sorriso ou, bueno, ten esa complicidade, non? Bueno, como decías, entraches en contacto con él para esa investigación sobre a editorial Galaxia, considerado del Riego artífice, non, dese proxecto. Como vía el o seu papel no nacemento de todo un emblema nas letras galegas como é a editorial Galaxia? El era humilde, a verdade, non? E el dicía, eu fixen o que tiña que facer en cada momento que el considerou que debía facer guiado pois por esa idea de Galicia, non? E, por suposto, era importante Galaxia porque bueno, fora unha editorial que naceu contra unha represión lingüística e literaria en moitos casos, era para darlle unha vía aos autores e ás autoras que xa non tiñan onde escribir en galego, non? E polo tanto eu creo que el sentíase tremendamente orgulloso, el sabía a importancia que tiña, aínda que era unha persoa pois nese sentido humilde, non? Esa idea de Galicia que falas agora, non? Unha Galicia dona de seu que dicía del Riego, consideras que a esencia, a clave do seu traballo, do seu papel a prol das nosas letras, ou tan só unha parte de todo que aportou, non? A literatura e tamén ao país, podemos dicir? Sí, eu creo que é só unha parte, non? Porque el é certo que a idea de Galicia bueno, estaba aí, xermola cando el vai a Madrid, en Madrid a estudar Dereito e escoita o que, bueno, o que podería pasar ao mellor quizáis hoxe tamén, non? Que se ríen do acento dos galegos e el créalle pois unha reacción de orgullo, de dicir, pois claro, eu teño un acento distinto porque eu teño unha lingua diferente e son dun lugar diferente e polo tanto iso faime
diferente e existente, non? E el aí, pois, é cando comeza a ler e a darse conta desa particularidade e a partir de aí, en todo o que fai na súa vida xa está guiada por esa idea, pois na universidade, no Partido Galeguista, posteriormente na creación da Editorial Galaxia, no Día das Letras Galegas que celebramos. Bueno, eu creo que iso marcou e guiou todo canto el fixo nas súas obras de creación. Bueno, foi sempre non sei, o seu mascarón de proa, non? Agora que falas das letras galegas, como estamos contando, como xa celebramos, por suposto, no mes de maio, pero durante todo o ano, que as letras hai que celebrarlas durante todo o ano, este ano rendemos homenaxe a Francisco Fernández del Riego, unha celebración que, bueno, naquel tivo unha parte moi importante, xa nos anos 30, é dicir, máis de 30 anos antes de que comezásemos a celebrar as letras galegas, el xa tiña esa idea na cabeza, non? Pois sí, é que el foi un traballador, que é verdade, pero tamén foi un arquitecto. El ideou moitas das iniciativas, dos proxectos que hoxe temos. Un era a Editorial Galaxia, que segue en pé, e o Día das Letras Galegas el pensouno e escribiuno moitos anos antes, como ti ben dís, e cando puido, pois levouno a cabo, que ele, como dicía, eu sempre foi un executivo, unha persoa de realizar as cousas, non que só quedase aí na idea. E nada, 2 anos despois de entrar na academia, pois propón a celebración do Día das Letras Galegas e el dicía que escolleu a data, bueno, 17 de maio, pois, lóxicamente, porque é unha data significativa en cantares gallegos e coa que asina Rosalía de Castro a dedicatoria a Fernán Caballero e tamén coincide co aniversario de Manuel Murguía, pero ademais el sempre dicía que esa data cadroulle moi ben porque estaba dentro do calendario escolar. E dicía, eu xa sei que daquela non tiña cabida o galego na escola, pero eu soñaba e eu sabía que sí tería. E, polo tanto, para min era fundamental que estivese encadrada no calendario escolar, non? E ele era moi feliz vendo como pois se celebraba, sobre todo no ensino, entre os pequenos, e xa, pois, como ben dís, durante todo o ano, que iso é un éxito de todos e todas, pois deste programa que en pleno mes de xullo aposta por seguir falando, pois eu a semana pasada fui uns cursos de verán da universidade, en setembro tamén hai, é dicir que é certo que a maioría das cousas concéntranse no mes de abril, maio, pero sí que hai pois toda unha serie de estelas fugaces, non, o resto do ano que seguen a chegar luz. Ese obxectivo de celebrar as letras galegas en tempo lectivo para que a rapazada tamén pois conectase non coa nosa literatura, casi que nos leva un pouco ao comezo da entrevista. Ti me dicías non que lle gustaba moito a xente moza e, polo tanto, podemos ver que ese obxectivo que tiña el de que a literatura, que os autores, as autoras chegasen a rapazada, conseguiuno, finalmente. Non podemos dicir que o obxectivo, non ese proxecto que tiña na cabeza, ese arquitecto desa idea, puido materializalo tal como ele pretendía, non? Sí, eu creo que iso diso sentíase especialmente orgulloso, non? Porque é certo que era moito soñar no ano 63 que se celebrase o Día das Letras Galegas pois en todos os centros de ensino, pois non sei, eu creo que en todas as vilas do país hai cousas, non? E claro, cando comezaron, pois era algo, pois había algunha conferencia nas cidades, por suposto a Real Academia que facía o acto central alá onde fose o autor ou a autora, e tamén iso era moi significativo porque a corporación, o plenario da Academia ía, pois, ás veces a un lugar onde por primeira vez ían escoitar en público falar galego, e falar galego, pois, o presidente da Real Academia Galega, e iso tamén era importante, segue o a ser, non? O sea, que
que eran moitos obxectivos e, por sorte, que viviu moitos anos, puido velos cumpridos. Imos poñernos tamén un pouco exixentes, non? Na educación, na cultura, na sociedade, que a onde teñen que camiñar as letras, a celebración tamén das letras, a súa divulgación máis alá de concentralo, non? Como decías antes, de concentralo nesas datas próximas ao 17 de maio. Pois eu creo que iso é labor de todos e todas nós, non? E creo que na medida dos anos, non? Eu creo que se consegue. Hai veces é certo tamén que hai figuras que espertan máis interese ca outras, non? Acabamos de saber que o ano 24 pois será Luisa Villalta e eu creo que vai ser un ano tamén moi especial, vai ser a sexta muller en todos estes anos, nos 61 anos que a celebremos, iso ten un plus engadido, eu creo. Logo, pois é moi atraente a súa imaxe, que tamén é algo que bueno, que a moita xente que, pois, cando un é maior, pois temos a veces estas cousas, non? Pero as figuras novas atraen máis e creo que pode ser tamén un ano fantástico. Non sei, cada cousa ten o seu e creo que todos e todas debemos implicarnos e por exemplo, iso, os libros, as letras teñen cabida, pois aquí co Alvariño, bueno, ele estaría encantado, pois, e en calquera espazo, non? Que non hai que acoutalo, pois, efectivamente, o ensino ou a un acto institucional, é algo transversal e está na man de todos e de todas nós. Ahora que falas das letras do ano 24, Luisa Villalta vai ser a autora homenaxeada, como ti ben dicías, a sexta muller en ser recoñecida polo Día das Letras Galegas. Temos unha asignatura independente con recoñecemento, non, ás letras escritas por mulleres en Galicia, non? Sí, e isto pois seguramente pouco a pouco vai cambiar, porque é certo que cada vez, agora neste momento na literatura galega hai moitas voces femininas moi recoñecidas e moi relevantes, pero é certo que iso, claro, é que para que che den o Día das Letras Galegas tes que levar 10 anos morto. Entón, pois, iso ás veces non xogou tan a favor, porque sí que é certo que temos a Rosalía e no Resurdimento, pero logo pois a nómina de mulleres na xeración Nós ou despois é máis cativa, non? E a iso tamén responde que teñamos menos mulleres, pero agora temos onde elexir e de seguro que pouco a pouco e de maneira ademais moi necesaria iremos compensando a balanza. Como decías, para ser recoñecido polas letras é preciso que transcorran 10 anos logo do pasamento. Non sei se nas túas conversas con don Paco abordachedes esa cuestión en algún momento, se ele era consciente de que en algún momento el tamén ia acabar sendo recoñecido por un proxecto que nacera del, como as letras galegas. Pois sí, el dicía, non, hai moita xente que o merece e é certo que falábamos outra vez da humildade del, non? Eu creo que el non sei se o pensaba, pero dende logo é un xusto recoñecemento a quen foi pois o creador, pero non só diso, é dicir, a el debemoslle moitas cousas, non? E debemos iso, esa construcción do edificio, non? De que o edificio do galeguismo teña os alicerces máis fortes, pois cunha editorial, coa Fundación Pensol, con unha Real Academia Galega renovada, que foi o que el impulsou co Día das Letras Galegas, con todo o que loitou por a galeguización na universidade, no ensino, na política, é dicir que é unha figura transversal e que, dende logo, el era unha persoa merecente e que coincidiu ademais co 60 aniversario das letras, ou seja, que creo que foi así moi redondo. Unha data redonda, non? Sí. Bueno, como anécdota podemos dicir tamén que era un home de puro e de chupito de whisky, non? E de bo Alvariño, que estamos en terra. Sí, era unha persoa que lle gustaba moito disfrutar dunha boa mesa, e dicía que cando ele e Otero Pedrallo se sentaban, pois as súas mulleres tremían, non? Porque pasaban moito tempo e é certo que ata o final eu estive con ele o último día, o día que faleceu,
e ata o final pois non perdoaba o seu viño, un bo viño, e logo despois de xantar un puro e un chupito de whisky e as súas pastillas. O sexa que... Unha cosa non quita a outra. Unha cosa non quita a outra, e viviu casi 98 anos, quedaba un mes, o sexa que non sei se hai algún segredo diso, pero el facía, é certo. Bueno, pois sabendo que lle gustaba o albariño como este que temos aquí de Rías Baixas, seguro que tamén estaría encantado coa nosa seguinte reportaxe. Imos ir ata o Concello do Rosal, onde se acaba de celebrar unha nova edición da súa Festa do Viño, e como sempre, pois multitude de propostas, multitude de actividades e, por suposto, moi bons viños. Bueno, pois a verdad que é unha festa histórica xa, durante moitísimos anos que se leva celebrando, e, bueno, pois para nós é o culmen tamén dun ano no que, bueno, pois mostramos ao público en xeral as calidades e bondades do Valle do Rosal e das nosas elaboracións. O evento da Feira do Rosal, do Viño do Rosal, que 3 días, venres, sábado e domingo, comeza con esta cata oficial donde temos a suerte todos os anos de traer un director de cata de prestigio nacional e internacional. En principio, volver ás datas habituais e volver á festa no tempo que ten que ser, que é no tempo de verán, cando moita xente retorna por vacacións ao seu orixe, cando nos visita moita xente de fora, é a oportunidade de poñer en valor o que aquí facemos. Temos que poñer en valor a calidad, a singularidade dos nosos viños para ser competitivos, e cuanto máis o demos a conocer, pois moito mellor. Somos unha zona relativamente pequena, un número de bodegas moi asequible, e que temos a sorte de que nos levamos moi ben, e que xuntamos o día este da cata e todos tuvemos a ocasión de probar os viños de todos, que estás no traballo diario todo o ano, e isto para min, digo xo, pero co corazón na mão, é o máis importante. Segunda parte é que todo o que seña promocionar a zona na que estamos, os viños da zona na que estamos, axudar no proceso de comercialización e de que se coñezan, pois que mellor que unha festa que, por outro lado, non se pode concebir unha festa no noso país, pero non só en Galicia, en España, sin viño, non? Bueno, yo lo que creo que desde la asociación estamos haciendo un esfuerzo para potenciar el Rosal. El Rosal somos 9 bodegas las que estamos en la asociación dos Cavaqueiros do Viño Rosal, y lo que hacemos es invitar a todos vuestros espectadores a que vengan aquí, que disfruten de los vinos, del entorno, del paisaje, de este microclima tan especial que tenemos, y bueno, os esperamos a todos. Bueno, pois aí estaban esas propostas maravillosas que nos chegan dende o Concello do Rosal. Nos temos aínda que brindar coa autora desta publicación, con Malores Villanueva, por suposto tamén con noso viño de referencia, con Martín Kodax. Malores, foi un placer que te achegases tamén ata o Concello de Sanxenxo. Mandamos tamén un saúdo a Cerdedo Cotobade, que non o dixemos, Malores é de Cerdedo Cotobade, sí. Así que mandamos tamén un saúdo a todos os espectadores que ten Canal Rías Baixas por ali, que sei que nos ve moita xente tamén por ali. Malores, foi un auténtico placer compartir contigo estes minutos. Temos aquí o vento que está xogando unha mala pasada. Nada. Graciñas, Malores. Grazas, moitas grazas. Feliz verán. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.
Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, recibimos xa de contado o actor e cantante Josito Porto. Que tal? Moi boas. Moi boas. Como estás? Moi ben. Bueno, se che parece, de contado falamos un anaco contigo, pero que antes temos que repasar a axenda e comezamos precisamente na túa cidade, na cidade de Vilagarcía, porque xa está en marcha o Atlantic Fest. O festival é un dos grandes referentes musicais do verán na nosa zona, xa está en marcha dende este pasado xoves e vaise prolongar ata o domingo. Polo escenario da Praia da Concha desfilan esta noite grupos como Viva, Suecia ou León Benavente. Mañá sábado os concertos arrancan ao mediodía con Dani Cornes. Por ali tamén escoitaremos a La Bien Querida, Sidoní, Sidecars ou Leiva. O domingo, derradeiras actuacións con Ani Bairés ou De Ninjures, a banda que estamos a ver nestes momentos. Saia o sol neste deserto coa forza de 1000 estrelas. As penas marchan co vento e eu gardo as mágoas. Da outra banda da Ría da Arousa tamén moitas propostas que damos no Concello de Rianxo nas festas de Taragoña. Nesta parroquia argallaron 4 días de festa que comezaron onte. Hoxe temos as actuacións de cinema e gran parada. Mañá Atenas e Fusión e o domingo Mastres e un tributo a Manuel Escobar da banda de Juan Manuel Punzano. Iso na parte da verbena, pero é que estas festas en Taragoña incluen tamén outras moitas propostas musicais. Por exemplo, o grupo Leite con Jalletas de Cunca, a actuación de José Manuel Follarín e bandas tradicionais como a de Gaitas Arume e a banda de música de Rianxo. Mañá sábado, por certo, tamén vai estar por ali o DJ Sonic, o que estamos a ver neste videoclip que comparte coa cantante Fátima Pego. Sigo porque presta, nin hoxe nin desta perderei esta xesta. De festa en festa, sigo porque presta, nin hoxe nin desta perderei esta xesta. E tamén festa por Meaño, hoxe comeza ali a 22ª edición da súa Festa do Viño. E precisamente 22 stands participan este ano no evento que vai atraer ata o municipio a centos e centos de amantes do viño. A festa xa comezou hoxe mesmo coa apertura dos postos e tamén actuacións musicais como a de Broken Pitch. Mañá sábado, acto principal con desfile de autoridades, adegueiros e confrades. A continuación, lectura do pregón a cargo do xornalista Diego Losada. Pola noite, música con DJs e tamén coa Orquestra Marbella. O domingo, máis troula por Meaño, co concerto dos amigos do acordeón das Rías Baixas e a verbena de fin de festa coa Orquestra La Oca Banda. Bueno, pois estas son algunhas das propostas que temos para os vindeiros días en axenda. Non sei se a Josito Porto lle pasa como a min, que temos tanto evento por todas as esquinas que xa andamos un pouquiño quizáis estresados, non? De tanto como temos que facer nestes meses de verán. A ver, se é por traballo convén non estresarse, porque o estrés realmente no noso chollo é cando andamos moito tempo sen o traballo. Aí é cando ven o estrés. Aí está, pero bueno, o estrés por eventos e por festas non hai problema. Non, hai que vitaminizarse. Bueno, pois contanos un pouquiño como che vai, queda a túa vida, porque te contadimos falar de todos os proxectos nos que andas metido, porque estás que non paras, non?
Sí, bueno, é o problema de ser un fervello, de andar sempre desde que és pequeno dun lado para outro. Pois aí ando co teatro, coa música, agora o audiovisual está un poquinho máis parado, pero bueno, procurando non parar, non? Porque se paramos deixamos de funcionar e non existimos. Está un pouquiño máis aparcada a parte audiovisual, pero como ben dis, na parte de teatro estás metido ao mesmo tempo ademais en varios proxectos con distintas compañías. Non sei se aí Josito Porto atopou o seu lugar favorito, o seu hábitat natural a hora de desenvolver o seu traballo, se o teatro é o lugar onde mellor te sentes a hora de traballar. Eu síntome ben cando me contratan. Eso primeiro. Eso de principio. Logo son dos que penso que dentro de todo este ramo do artisteo, non sei como chamarlle para non quedar así como excesivamente gilipollas, pero dentro deste show business, dentro deste show business, eu creo que o teatro é un pouco como a base, é un pouco a base de todo, non? Porque, por exemplo, hai moitas veces a xente pregunta estas cousas de que prefires, teatro ou música, a túa faceta como actor ou como músico, e ao final creo que todo ten, unha cousa ten da outra moitísimo, o teatro ten moitísimo da música e a música ten moitísimo de teatro, non? Por iso eu creo que é por etapas, non? Agora estou máis traballando máis co tema do teatro, que é algo que sempre estiven traballando, tamén co tema da música estou moi a tope agora, sacando temas, sacando videoclips, sacando disco novo, e todo iso sí que para mí supón un punto de estrés, porque é a parte que menos me gusta deste oficio, non? A mí o que me gusta é exhibir o que fago e facer o payaso, facer a mona enriba dun escenario, non a mona, facer o payaso. E claro, como che van vindo é como as tes que ir collendo, non? E por eso che digo, non? Que neste momento estou así moi a tope co teatro. Bueno, agora no verán estou dame un poquinho de relax, non? Hai que descansar tamén un pouco do teatro, non? Exactamente, porque tamén hai que buscar momentos para descansar, que senón a caldereta chega un momento que fai pop e acabouse. Mira, o que decías que non esa mestura de teatro e música que unha cousa está ao fin en profesións como a túa moi conectadas, supoño, polo tanto, que estarás encantado coa obra Smoke on the Water de Ibuprofeno Teatro, que continuades a representar polo país, porque aí efectivamente se mestura interpretación con música. Non sei se para ti é, por dicirlo de algún xeito, a obra total, non? O a obra definitiva para Josito Porto. E porque bebemos de mentira, fumamos de mentira, facemos outras cousas de mentira, porque iso hai anos xa sería o sumum do sumum. Non, pero claro, un espectáculo que se chama Smoke on the Water se indica moito por onde vai a cousa. E efectivamente, ademais, este espectáculo con Ibuprofeno Teatro é un espectáculo que empezou, a primeira idea era como que o rock and roll ia ser como un punto, un aderezo, pero ao final o rock and roll neste espectáculo é fundamentalísimo, non? Sobre todo, ademais, os actores, as actrices que estamos aí traballando, pois estamos como actores, actrices, como intérpretes teatrais, e ao mesmo tempo estamos como músicos, non? E é algo que o público queda moi flipado, non? Porque hai momentos que son de puro concerto de rock and roll. E logo, iba a decir para nós, falo por min, non falo por meus compañeiros, supoño que tamén podría falar por eles e por elas, non? Pero para min foi o espectáculo sumum sempre está por chegar, non? O mellor espectáculo sempre está por chegar, non? Pero podo che asegurar que é un espectáculo que gozo como, vamos, como unha mona. Son un tipo auténticamente feliz enriba do escenario. Un espectáculo que te fai gozar e que tamén trouxo para ti neste 2023 cousas moi boas. Falo, por suposto, dese premio María Casares, a mellor actor protagonista. A pregunta clásica e obrigada, que se sente recibir un recoñecemento deste nivel, o maior recoñecemento dentro do mundo do teatro aquí no país? Sí, pois mira, vouche dicir, eu sempre teño unha opinión sobre isto dos premios e a xente pode pensar que é un postureo, non? Sí, pois é un postureo, para quen o queira pensar por aí non lle vou romper a cabeza. Pero non, realmente non é un postureo, é algo que eu penso realmente. Eu creo que o premio non son as xerras que che poden dar ou os Goyas, non, o premio é ter a posibilidade de currar, é a posibilidade de estar subindo nos escenarios, de que os teus veciños, as túas veciñas podan gozar ou non co traballo que ti fas, pero esa sensación de estar suando en riba do escenario, de estar desgranando, debullando un personaxe determinado, iso é o premio impagable máis absoluto, non?
Por outra banda, despois de decir isto, sempre digo tamén que evidentemente é moito máis bonito recibir o premio a mellor actor que recibir o premio maior petardo do Teatro Galego Universal. Prefiro que me dean premios como mellor actor, por suposto. E cal é o problema que teño? Vaiche parecer unha parvada. O problema que teño eu é que eu sou un rajador. Eu teño un problema coa sin hueso que non dou parado. E teño que recoñecer que este ano me mosqueou bastante o feito que non estiveran as cámaras da TVG ali presentes. Certo, que este ano non se retransmitiu, normalmente sí que retransmitían, creo que pola segunda canle, se non me equivoco, pero este ano non houve retransmisión. Eu sei que os 2 anos anteriores, ou 3, daquela cousa que houve que era unha pandemia, sei que se facía desta maneira e eu tiña o seu sentido. Claro, para min este ano non tiña ningún sentido, sobre todo cando o día anterior ou o día anterior retransmitiran, non sei se na primeira da televisión pública ou na dúas, na primeira ou na segunda, uns premios de teatro novos, a primeira edición, os premios Thalía, coas cámaras en directo, vamos, era que decía para min, ostras, pero isto non pode ser, que somos de unha división inexistente. E é certo que me enfadei un poquito, pero, bueno, polo resto é unha maravilla. Foron nos discursos, hai que dicilo, foron habituais, non? Eses comentarios sobre esa retransmisión, non? Quedou aí feita a denuncia en público en riba do escenario. Sí, pero miña nai non quedou moi contenta. Miña nai non quedou moi contenta. Dice, pero ti, por que non calarás a boca? Eu sempre lle digo, xa o sei, pero que non son capaz. Unha vez feito, despois todo o mundo o sabe, pero claro, no momento que contaba, non? Todos sabemos como había que meter o gol no penalti, non? Claro. Bueno, deixamos feita esa reivindicación, por suposto, e seguimos falando de outros proxectos nos que estás inmerso nestes momentos, por exemplo, con Sarabela Teatro, que seguides tamén aí a tope coa lingua das Bolboretas, un texto que vai camiño xa de ser inmortal, podemos dicir, e que tamén grazas ao voso traballo continúa, non? Nese camiño cara á inmortalidade, agora tamén en riba dos escenarios, non? E ademais é un espectáculo tan bonito, porque todos temos en mente pois a peli, aquela maravillosa con Fernando Fernán Gómez, que xa pasaron uns anos desa peli, e a raíz da obra de teatro eu recomendaría que a xente lera, que leran o conto, porque o conto é unha maravilla. E ás veces, vendo as cousas que están pasando ao noso redor últimamente a este nivel político de Sálvame de Luz, que isto xa non sei como chamalo sin ser un borde, ás veces dir, esperemos que isto sexan historias para contar, punto, non para vivir. Claro, porque decíamos, un texto inmortal non só polo peso do texto en sí, sino tamén polo contido. Claro, claro. Unha cuestión que está pois de moitísima actualidade, podemos dicir, que xera moitísimo debate como é a liberdade ou o recorte de liberdades, non? Claro. Básicamente iso, non? Digamos que o que se conta na lingua das Bolboretas é algo que a xente sexa consciente que non é unha historia ficcionada, non, é unha historia que, por desgraza, pasou. O galla foran historias ficcionadas, pero algo que pasou, non? Nun momento moi determinado, 1936-35, había unha situación en España moi peculiar, e rematou no que rematou, nun golpe de Estado protagonizado por un señor de Ferrol, e que de aí veo que todos deberíamos, polo menos deberíamos saber o que pasou, non? Porque ás veces cando falas coas novas xeracións dá a sensación como que hai como un borrón e conta nova, e eu creo que as cousas non hai que eliminalas dos nosos cerebros de mosquito xa per se. Hai que saber perdoar, por suposto, pero nunca debemos esquecer, para non volver meter a pata. Onte escoitei unha chica falando nunha emisora do Estado, e falaba que cando algo tan tremendo, e que eso sí que todos sabemos perfectamente como foi o tema dos campos de concentración nazis, cando entraron as forzas do resto do mundo a acabar con esta tremenda salvaxada, viviuse un proceso de desnazificación impresionante, que as propias xentes que vivían naqueles sitios, eles dicían, sin saber o que estaba pasando dentro daqueles campos del horror, non? De exterminio, ali mataban xente, fixéronos pasar por ali, fixéronlles ver o que estaba pasando, e logo prohibiron, non andiveron con parvadas, prohibiron directamente todo tipo de simboloxía, de exaltación nazi, algo que resulta máis que evidente. Ás veces dá a sensación que estes procesos de democratización
non foron por igual en todos os sitios. En España, polo pronto, non foi igual. E o mellor estamos un poquinho, está proendo un poquinho a ferida que quedou aí. Por eso creo que non debemos perdoar sempre, non? Hasta onde cada quen teña os seus límites, por suposto, non? Esquecer non podemos para non volver meter a pata, claro. Bueno, xa vemos que, sen dúbida, é unha proposta que convida á reflexión ao espectador, aos actores polo que vexo tamén, pero os espectadores que asisten a ver esta obra que convida á reflexión de moitas cousas, pois que, bueno, que máis nestes últimos días, non, de campaña electoral, que tanto falamos de tantísimos asuntos, non? É que son sálvame de luz, non me digas. Outro día vin o tipo, joder, é negro porque é negro de color. O negro de Vox, arremangándose ali a camisa para meterle ali unha espuña, pero digo, isto que carallo é, tío, o sea, isto non o facía nin Berlanga. Outro día ves a alguén mentindo como un animal, non sei, non quero que me riña a miña nai, non quero... Aí está que ademais nos está vendo seguramente, así que vamos a retomar a conversa centrándonos desas obras de teatro, falábamos Perdón, simplemente quería puntualizar unha cousa, que outro día tivemos unha función a vista xa destas eleccións, falo de hai uns días, e é certo que de repente vimos toda esa función dun xeito moi intenso. A parte, alguén da compañía trouxo unha nova censura dun espectáculo que falaba dun mestre republicano non sei onde, en que parte de España, e que censuraron esa obra ou ese espectáculo, xa non quixen nin saber demasiado. E foi unha pasada, porque foi traballar o espectáculo casi como dende o punto de vista da auténtica realidade. Por un lado, creo que o público viu un espectáculo moi vivo nese momento, pero molaría que non o viviran tanto, porque non o vimos tanto porque o vexamos tan cercano, non? Bueno, pois o que decíamos, retomamos, seguimos falando de Sarabela Teatro, porque sei que estades a traballar nun novo espectáculo que, se non me trabuco, se vai estrear en setembro. Exactamente. Unha adaptación dun libro de Sechu Sende, non sei, que nos podes avanzar a estas alturas do mes de xullo, dun proxecto que vai ver a luz en setembro. Pois mira, eu son dos que nunca falo dos proxectos mentre non están estreados, pero aquí, como xa teño unha nómina dun mes de ensaios cobrada, xa está estreado, polo tanto, polo menos podo falar a mitade. Este espectáculo é Made in Galiza e é un espectáculo de reivindicación, claro, que os payasos estamos para reivindicar, xa estaban dende a época dos grandes soberanos do medievo, era o bufón o que podía reivindicar e non somos como os novos payasos, non? Ou nunca deixamos de selos. E aquí, pois, é o que se reivindica é o uso do galego, non? Estas cousas, bueno, estas campañas absurdas que ás veces xorden, que nos indican como temos que chamar os nosos povos, as nosas cidades, son un pouco, para min rondan a ridiculez, cando non rondan a soberbia, non sei, non? E fálase, pois, eso, de que o galego é un idioma tan válido como a outro para falar de mil cousas, para chorar, para rir, para namorarse, para berrar, para cantar. E o galego é algo do que nunca ninguén se ten por que sentir avergoñado, non? Hai un momento do espectáculo onde hai un persoaxe que fala dende o punto de vista de alguén que vive nun punto do Estado de España e está desaparecendo pouco a pouco a súa lingua, o español. E é curioso, porque de repente na voz dese personaxe, que non deixa de estar todo moita clave de comedia, pero de repente hai un punto como de algo ridículo, de que quen se plantexa que o castelán ou o español que vai a desaparecer. Quen se plantexa que o inglés vai a desaparecer? Por favor. Pois iso é o mesmo, que hai moita xente, basicamente todos que vivimos en Galicia, evidentemente, que reivindicamos que non ten ningún sentido plantexarse que podas non debas usar un idioma, o sea, por favor. Estamos nunha situación tan surrealista que aquí é paleto que ten dous idiomas. O que ten dous idiomas é o tonto, cando non fai falta dicir nada máis. Tengo doble de posibilidades de ler, de escoitar
aprender, non? Don reivindicativo, polo tanto, ese proxecto que Dende vai ver... humor. Dende humor, por suposto, que vai ver a luz en setembro, sí, pero sí. non é o único espectáculo novo no que andas metido, porque creo que hai por aí unha compañía da Coruña, Caramuxo, Sí. que tamén lle estades dando forma aí a un proxecto, ademais un proxecto con cabezudos, non? Es unha pasada. Polo medio, cabezudos como os que podemos ver, entendo eu, como os que se poden ver aí polas festas, Mira, así, non? ese é un espectáculo que está estreouse en marzo na Coruña, no Rosalía. É un espectáculo, traballamos con cuns cabezóns que son auténtica pasada, son un flipe. Hai unha compañía, claro, eu falo disto como se fora onte, non, hai unha compañía que hai 20 e algo de anos, estivo por Galicia, que se chamaba Family Flow, que traballaban con cabezóns, e era unha pasada, eu acordome de velos daquela na Sala NASA, en Santiago, e de quedar como impresionadísimo, non? E de repente, pois, me chaman para traballar con estes, un espectáculo familiar, con estes cabezóns, eu que baso o meu traballo, pois, no xesto, na xestualidade, na voz, de repente estou cunha carallada dun cabezón colocado en riba, que non se me ve a miña cara, e que non falamos en todo o espectáculo, non falamos nada. Pois o que tal transmiten esas máscaras é acojonante. Eu alucino, eu estaba en época de ensaios, estaba ensaiando e eu dicía para mí, joder, pero que isto vai ser como, non a idea de como se fóramos ás festas de xigantes e cabezudos, non? E eu vía os compañeiros, claro, nos ollos, xa esos ollos da máscara colocados de unha maneira determinada para poder ver, porque senón sería un pouco suicida todo. E eu miraba para as máscaras das compañeras, dos compañeros, e vía que había momentos como de expresión, non? Hasta que un día alguén grabou, e vin, e é alucinante, porque non fai falta ver as faccións do ser humano que está por debaixo. E ademais a historia que se conta é unha historia tan bonita, é unha historia tamén para reivindicar, me cago en tal, xa está ben de reivindicar, me cago en... Pero é unha historia que fala dunha mercería mítica da Coruña, na rúa San Andrés, que se chamaba Crisálida, que é unha mercería que leva 80 e pico de anos, funcionando. Chega un momento, despois desos 80 e pico de anos, que hai dúas persoas que están levando isto, que son dous señores moi maiores, que daquela eran uns nenos, que non sei se viñeran de Monforte ou de Chantado, de algún sitio de outro, viñera a súa familia e montaran esta mercería en San Andrés. Vai morrendo a familia, quedan os dous irmáns, chega un momento que a irmá morre, e entón o home chega un momento que non é quen de seguir coa historia para diante, non? Coa empresa. Falo dun señor de 80 longos anos, non? Onde ven a resolución do conto, que casi parece un conto máxico? Aparece un rapaz novo que compra o local, dedica o local á mesma historia, a mercería, coas súas estanterías infinitas. Eu vin o local e estanterías infinitas de botóns, das mercerías de antes, impresionante. Que hai de todo, non? E este chico que está levando agora é un chico que lle dá unha vida tamén adaptado ao novo mundo que vivimos, non? Pois con cursos, con tutoriais, con tal, dalle de repente un movimento que flipas. Total, que neste momento Crisálida sigue funcionando a tope na Coruña. O día da estrea foi moi bonito, porque apareceu non, veu o espectáculo, o chico que a comprou, o novo propietario e o vello propietario. E eu teño unha foto feita co señor, co antigo propietario, e foi realmente emocionantísimo, eu estaba flipado. Eu miraba para ele e dicía, joder, mira, lembroume, aí vai el abuelito Cebolleta. Eu con Sarabela estreara no século pasado, no 99 creo que fora, un espectáculo que se chama, tamén de Manolo Rivas, que era O lápiz do carpinteiro, de Manolo Rivas, que fala unha historia determinada, onde eu de repente facía un personaxe que era Don Camilo Díaz Baliño, que era o pai de Isaac Díaz Pardo, o señor que todos sabemos quen é, e que non nos saiba, que corra rapidamente a Wikipedia e que se interese. O día da estrea, claro, hai un momento onde o personaxe que eu fago de Camilo Díaz Baliño, iba a dicir morro non, mátanme, fusílanme, non? Cando remata a función da estrea,
Acórdome perfectamente, no Teatro Principal de Ourense, mogollón de peña, unha función maravillosa, e entre o público estaba Isaac Díaz Pardo. Isaac Díaz Pardo sube ao escenario, tamén para recibir ese aplauso, porque ele tamén ten que ver con esta historia de O lápis do carpinteiro. E cando eu estou entrando, cando ele está entrando, que estamos os actores colocados recibindo o aplauso, e entra pois, o de escenografía, maquillaxe, decorados, van entrando todos, e cando ele entra, empeza a recorrer toda a ringleira de actores e actrices, e cando chega diante miña, vai o cabrón, pégame unha aperta e me di: acabo de ver morrer o meu pai. Eu quedei, xuro, quedei nese momento dicindo: joder, que fago? Dei unha aperta, dei un bicazo e ese meu fillo que ben o faz. Non sei que tontería, non? Esa historia pasoume un pouco, sen chegar a tocar en temas tan tremendos, tan sanguinarios como un fusilamento, vivino un pouco con este señor, co antigo propietario, cando de repente o vexo, doulle unha aperta e me dice: moi bonita esta obra de teatro. E digo: non, moi bonito foi o seu proxecto. Aí está. E moi bonito, además, que aguantar tantos anos e que siga existindo. Xa, pero agora o leva outra persoa. Sí, pero o proxecto sigue existindo. Pero sigue vivo aí claro. O proxecto. E iso é moi chulo, cando ves que... Joder, cando ves que de repente as historias van pasando e non hai por que esquecelas, están aí, non? Bueno, ainda temos que falar da parte musical, ademais con unha noticia importante como é o anuncio de que ides estar nas festas de San Roque na túa terra, na cidade de Vilagarcía. Aí vai estar Factoría de Subsistencia o día 15 de agosto dentro do programa das festas de San Roque. Supoño que para Josito Porto é o mellor sitio do mundo para actuar. Me cago en tal. Aparte, mira, a medida que vas facendo anos, que é unha maravilla, unha bendición ir facendo anos, vas cambiando de parroquias nas que estás vivindo. Aí está, sí, sí. Eu, por exemplo, agora eu son de Ortoño, son de Ames, porque levo xa uns anos vivindo en Ames, pero eu son de Vilagarcía. De Vilagarcía, din que a vaca é de onde pace e non de onde nace, non? Pero eu sigo sendo de onde nacín, e cada vez que traballo en Vilagarcía para min é, como dicía aquel tipo tantas veces mencionado, é para min motivo de orgullo e satisfacción poder traballar na miña terra, non? E ademais con un proxecto como Factoría de Subsistencia, que ademais vamos... Eu vou rajando e seguro que xa estou fastidiando as preguntas. Non, temos tempo de sobra, non pasa nada. Estamos presentando o terceiro disco, cuns temas que no momento da grabación que gravamos no estudio Aldea Global en Bamio, do grandísimo amigo, grandísimo profesional Pablo Vidal, un músico dos de toda a vida, un máquina dos de verdade, non de quedar de guai. E tiven que son 9 temas e tiven a sensación nunca vivira. Eu levo tamén no mundo da música no 88, hai 35 anos, puxen o pé en riba dun escenario cunha banda que se chamaba Coros e Danzas de Vilagarcía de Arousa e que aínda teño clavadísima aí dentro metida, non? Forma parte de min. Dende aquela eu non tiven a sensación de, despois de rematar, de quedarme absolutamente baleiro, como cando colles unha botella de viño e fas así, e cando acabas de botar e dices, non hai nada. Pois é unha pasada, quedei absolutamente solto, vacío, pero baleirei absolutamente, non? E logo ainda por riba cunha banda nova, a banda, tiñamos unha formación, logo chegou esta malformación que supuso para todos este momento pandémico, pero para a xente da cultura foi tremendo, tremendo, e aí foi, non me quero poñer excesivamente dramático, aí houve un momento que tivemos que paralizar, bueno, había mitade da xente, estábamos máis ligados a esta zona, de Ourense para cá todo é a mesma zona, logo está de Ourense para lá. De Ourense para lá é da raya de Ourense para hasta Cataluña, se me apuras. Pois digamos que a parte ourensá, pois bueno, houve que facer aí un, bueno, pois houve que cambiar de banda, non? Bo rollo absoluto, pero é certo que a pandemia provocou a nivel anímico, a xente sabe perfectamente do que falamos, non? Provocou aí unhas movidas no coco que de repente plantexarte demasiadas cousas, total, que houve un momento como de parar e tomar impulso para tirar para diante. E agora estou cunha banda que, bueno, para min, naquele momento, aquela era a banda soñada. Neste momento, para min, esta é a banda soñada. Está Isabela Dacal, que é
a miña fiel escudera, non sei se será ela a miña fiel escudera ou eu sou fiel escudero, non o teño nada claro, unha tipa maravillosa, Sabela, canta, toca o acordeón, pianista, é unha maravilla de muller, e sempre está cun sorriso nos beizos, que iso é algo impagable. Logo está Adrián na batera, que ven dende a zona do Morrazo, que o coñecín precisamente, bueno, xa nos coñecíamos, pero entablamos unha relación máis persoal a raíz de Smoke on the Water, da obra de teatro. Ao final todo está relacionado. Está conectado. Absolutamente. E entón eu nese momento estaba buscando batera, pensando nos temas para gravar, etcétera, etcétera, e apareceu Adrián na miña vida, na vida de Factoría de Subsistencia, xa está dentro. E logo de baixista está Rafa Otero, que é un tipo daqui ao lado, é un meco total, do grove absoluto, un guitarrista de alucinar, un guitarrista destes dos de... Agora que non se escoita, destes asquerosos que teñen 50 tipos de guitarras para 50 tipos de estilos distintos que hai de música. E ainda por riba, cada unha desas 50 guitarras tocas genial, non? E el decía que lle apetecía moito estar en Factoría e tal, e eu lle decía que o único gran castigo que ia ter que vivir sería terme a min de guitarra diante dele, el tocando o baixo e eu a guitarra. E ele está encantado co baixo, eu estou encantado coa guitarra, nun momento moi bonito. Creo que a banda ademais está moito máis rockera, moito máis compacta, moito máis de facer o que sempre quixemos. Neste momento é o que quixemos. Claro, que che preguntar, terceiro disco, vos definides o voso estilo como música de cansautor, non sei que nos imos a topar dentro deste terceiro proxecto musical. Mira, eu sempre tive un lío para poñer, mira, na época de coro, para poñer as etiquetas, a ver se en algún momento son capaz de rematar unha frase. Eu sempre fui moi pouco fan das etiquetas, pero sei que vivimos nun mundo de etiquetas absoluto. No 88, hai 35 anos, o mundo da etiqueta era total. E xa naquele momento, como non sabíamos como definir o que facíamos en coros e danzas, sacáramonos da manga un concepto que era rock de batea. E aí quedou, grupo de rock de batea. Cando polo medio entro a xogar tamén nunha banda de Ourense con José Lameiras, o que era o batera de antes, que se chamaba Magritte, facíamos pop brinciano. Tamén me parecía moi... E eu agora, xa, cando entro neste rollo de Factoría de Subsistencia, eu xa non teño nin idea de como chamarlle, porque ademais claro, é que non hai unha liña clara, ala, reggae, claro, que as cousas poden viver de moitas fontes distintas. Claro, vas para todos os lados. Eu entón empecé chamando música de cansautor, porque era un pouco que era un cantautor que estaba coa miña guitarra. Logo, ao final, a medida que vai pasando o tempo, daste conta que ao final, para un músico norteamericano, un cantautor é Bob Dylan, é unha persoa que canta as súas propias pezas. O sea, que se pensamos desde ese punto de vista, sería un cansautor. Pero agora estou xa un pouco canso de reivindicar novas etiquetas. Eu creo que vamos a optar pola de pop rock ou rock alternativo, non teño moi claro. Bueno, pois te parecimos ir xa despedindo este primeiro verán de 2023 precisamente cunha mostra do traballo de Factoría de Subsistencia. A canción chamase Non quero ser feliz, é un videoclip que foi grabado, por certo, entre Teo e un espazo precioso como o Xardín Botánico de Padrón. Ímolo ver de contado. E teño que dicir unha cousa, un videoclip dirixido por Juan Antepazo, que é un auténtico monstro dentro desta... É o cantante, o actual cantante das Tarot, que veñen de cumprir 40 anos, e un día xa traballara con el nun videoclip, e eu estaba mirando tal, e dicíalle, estaba de actor, e dicíalle o Batera, a Piedra, un gran amigo da Casa Longa, veciño onde vivo eu, que este chico controla, xa aprendeu de dirección na Escola de Cine de Cuba. É un animal cantando e é un animal dirixindo videoclips. Bueno, pois, Juan Antepazo, imos ver, polo tanto, ese traballo, pero antes xa saben os espectadores que temos que facer ou cumprir o ritual final de cada unha das entrevistas aquí no Verán, que é brindar ni máis ni menos que con Martín Codas, así que, Josito, collemos... E tiramos as copas para atrás, Non, as copas temos que guardar, que as temos que usar a semana que ven. Bueno, vale. As copas quedan aquí comigo. Moitísimas grazas e sorte en todos estes proxectos. E para vos tamén.
Saúde. Estou un pouco farto desa xente que percorre as rúas chea de sorrisos na man. Cando dou a volta peta na miña caluga os destellos do seu brillo dental. Un tsunami de optimismo ameazame con afogar. É que non entenden que o que quero é saltar para atrás. Non quero ser feliz, non quero ser feliz. Non me interesa ser feliz. Non quero ser feliz. Non quero ser feliz. Non me interesa ser feliz. Levo toda a vida preparándome para ser un mega borderline. Parece complicado ou difícil de entender, pero isto é o que hai. Abro a fiesta respirando cos meus ollos apagaos. Asaltame a luxuria do voso optimismo desalmao. Non quero ser feliz, non quero ser feliz. Non me interesa ser feliz. Non quero ser feliz, non quero ser feliz. Mira o que te digo, son feliz así. Que te digo, son feliz así. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.